Eu chámome Juan Camaño, son de aquí de Carnota, aínda que como somos moi localistas, eu son de Caldabarcos. Por exemplo, a estrella de mar, nós chamámoslle tixeiras ás estrellas. E aquí en Lira, que estamos pois a 7 quilómetros de playa, chámanlle tallantas. Para min, como son de Carnota, pois eu son o que falo ben. <laughs> En vez de dicir oito, dicimos uito. En vez de dicir moito, dicimos muito. Pois nós cargamos máis na S. Pois zapato, zapatilla. Para nós casar non é ir á iglesia con unha muller, con tres matrimonios, senón casar é ir aos conexos. A gaviota, grande. A nosa geada, por dicir así, é un pouquiño máis suave. E cando ven xente, aínda que sea de Carnota, de mismo Carnota, pero é da zona de Mazaricos ou de Umbría da montaña, eles din máis un gato, non? Nós decimos gato, máis, como se fora máis suaviño, máis pausado. Por aí din dicir, pero aquí en Carnota dise vouxe de ser. Eu para dicir, dicir, teño que forzar moitísimo a boca. Forzar moito, dicir. E mas aquí non lle oirás a nadie de ser eso. De ser. A meus sobriños, cando se refiren a miña nai, chámanlle avoa. Non lle chaman a abuela nin yaya, chámanlle a avoa. E meu pai é o avó. E fui toda a vida así, avó e avoa. Vouche levar, vouche coller ou che. Pa nós é vouche todo, casi sempre, non distinguimos o che do te non nos aclaramos. Bueno, nós sí que nos aclaramos, pero nós temos unha maneira peculiar de falar, pero para nós os peculiares son todos os de fora, claro. Ben falado. Pra cociñar poñemos un... Un mandil. Cal é o astro que xira arredor da Terra? Lúa. Pois como sabes? Aquí en Carnota teñen dous refráns que pronostican o tempo que vai facer aquí, dependendo onde se poña a brétema, que aquí en Carnota lle chaman borraxeira. Borraxeira no mar, que é o que pasa neste momento, vento a terra vén buscar, quere dicir que ven o vento do nordés, este vento que leva todo por diante. En cambio, borraxeira no Pedregal, cando se pon no alto do monte, ven o vendaval, quere dicir que é o vento do sudoeste que trae chuvia. Xa ven, antes de que naceran os telexornais, antes de que se inventaran as isóbaras, o refraneiro xa daba un pronóstico meteorolóxico axustado a cada terra. Neste caso, Carnota. Abur.